Hola, ¿qué tal? Un día máis se xa van uns poucos, goberno local e oposición siguen tirando os trastos á cabeza por mor das imputacións de Adrián Varela no caso Pokémon e de Juan de la Fuente no das facturas falsas. O PP insiste na súa mensaxe de que non é a primeira vez que hai imputacións no Executivo e o PSOE di negarse a entrar nese xogo. O voceiro do PSOE está farto de que o goberno asegure que Xosé Sánchez Bugallo estivo imputado en ata tres ocasións, pero non concrete por que motivos. Segundo Paco Reyes, é quen acusa quen ten que demostrar as súas acusacións e por iso insiste, non vai entrar no xogo do PP para desviar a atención. Eles son os que teñen que pedir desculpas por unha situación, insisto eu, non vou falar dunhas imputacións que non existen. Dunhas imputacións que non existen, pero é que négome a facerles o xogo e falar dunhas imputacións que non existen cando temos que falar de nove imputacións que xa existen e que en 30 anos nunca se deu esta situación. Nunca. Pero o goberno local insiste, Sánchez Bugallo estivo imputado en varias ocasións sen que se lle prestara atención mediática. Así o dixeron hoxe dous membros do Executivo, María Castelao e Francisco Noya. O segundo mesmo sostén que os medios están creando unha alarma excesiva con estes casos. A preocupación tamén moitas veces está na alarma, o mellor que se causan desde distintos medios de comunicación, cando o mellor amplifican as cousas que o mellor están pasando. Non? Preocupado non, evidentemente, pues, bueno, non é o que non nos gustaría, pero bueno, eu creo que o Concello funciona con total normalidade. Bueno, eu creo que houve imputacións en todas as etapas, noutras etapas pasaron máis desapercibidas, o anterior alcalde estuvo imputado no ano 2011, bueno, pois vivíanse outras circunstancias. Na actualidade, bueno, pois, como vos dicía, ocupamos portadas, pero bueno, non se pode, eu creo que facer bueno, pois un xuízo mediático nin incidir, pois como se está facendo moitas veces antes de que aquí haxa ningún culpable, pois deste xeito. Eu creo que, bueno, pois lóxicamente estamos pois nunha época na que, bueno, pois hai moitos membros do noso goberno que están imputados, pero tamén houve outros momentos nos que houve un goberno que no que tamén houve pois membros imputados. Castelao e Noia reiteraron, ademais, que o goberno está a traballar con absoluta normalidade. E máis, din os concelleiros que os que están totalmente paralizados son os dous partidos da oposición. Pois no Pazo de Raxoi falouse hoxe das imputacións, pero tamén dos asuntos que se van a abordar no pleno ordinario de mañá. Na sesión vai recibir luz verde o Plan de Emerxencias Municipal, un documento que é obrigatorio dende 2007, pero do que aínda carecíamos en Santiago. Trátase de marcar a forxa de ruta e a coordinación entre institucións en casos como incendios, inundacións ou accidentes de tráfico. Aínda que as cidades con máis de 20.000 habitantes tiñan que ter por imperativo legal un plan de emerxencias dende 2007, non será ata agora cando o Concello de Santiago conte con este documento. O pleno ordinario que se vai celebrar mañá aprobará definitivamente esta ferramenta que lle servirá ao goberno local para saber que facer en cada situación de urxencia. O documento conta con información do territorio, os medios dispoñibles para cada emerxencia e tres protocolos de actuación para situacións de urxencia máis comuns: incendios, accidente de vehículo, de mercadorías perigosas e inundacións. Este documento inclúe tamén diversa planimetría, a relación de medios e recursos necesarios para facer fronte ás diversas situacións de emerxencia que poideran producirse, e, ademais, tres protocolos de actuación fronte aos riscos, como o de incendios forestais, caso dos acontecidos no ano 2006, inundacións ou accidentes de mercadorías perigosas. Vinculado ao documento e coa finalidade de darlle operatividade, dando resposta a problemas de planificación e xestión, hai unha aplicación informática que, en torno a un programa GIS, pon a dispor do usuario unha grande cantidad de datos. O plan inclúe tamén a creación do CECOPAL, o Centro de Coordinación Municipal, que se porá a fronte da organización en caso de emerxencias. Estará presidido polo alcalde Ángel Currás e del formarán parte concelleiros, empresas municipais, bombeiros, policía local e protección civil. Unha vez o pleno aprobe o documento, terá que ser publicado no Boletín Oficial da Provincia. Os axentes implicados deberán realizar, ademais, un curso de formación de emerxencias. A aprobación dos estatutos do Observatorio Xacobeo será outro dos asuntos que se abordará no pleno de mañá. O Goberno espera que esta proposta sexa aprobada por unanimidade, como tamén a incorporación de Santiago á Asociación de Municipios do Camiño.
O Pleno da Corporación vai aprobar mañá os estatutos do Observatorio Xacobeo e a adhesión de Santiago á Asociación de Municipios do Camiño. O concelleiro de Participación Cidadá, Francisco Noya, explicou que esta rede da Irmandade Xacobea empezou a fraguar en 2011 a iniciativa da Asociación de Amigos do Camiño de Santiago de Jaca. Dela forman parte 13 concellos unidos por varios objetivos comuns. Que son establecer relaciones de cooperación entre todos los municipios por los que discorre o itinerario tradicional o camino francés de cara a protección e promoción da ruta xacobea. Promover e facilitar cos medios posibles a posta en marcha de maneira conxunta de proxectos de interese común en relación co Camiño de Santiago, en concreto, a posta en marcha dun observatorio xacobeo de acordo co protocolo de intencións aprobados polos respectivos concellos. Fomentar o contacto entre asociacións de amigos do Camiño de Santiago, colaborar co respectivas administraciones autonómicas e estatal tamén pues, en relación con a protección e promoción do Camiño, e calquera outro que a asociación considere importante se atope relacionada directamente coa protección e promoción do Camiño de Santiago. Dos 13 concellos que a compoñen, 7 xa aprobaron os estatutos, un paso que quere seguir o Concello de Santiago. Desde o Goberno Municipal agardan que esta proposta se aprobe por unanimidade. A finalidade deste observatorio é a de crear un espazo de encontro e de desenvolvemento que sexa común a todas as cidades que naceron ao redor do Camiño. As cidades membro do Observatorio Xacobeo pertencen ao Camiño francés e son Astorga, Burgos, Logroño, Jaca, Pamplona, Estela Lizarra, Sarria, Portomarín, Ponferrada, Mansilla de las Mulas, Sangüesa, León e Santiago. Non só o Goberno, tamén o PSOE deu conta hoxe dun asunto que vai levar o Pleno de mañá. Trátase dunha moción na que os socialistas denuncian o peche de camas previsto no Chus para este verán. Segundo Paco Reyes, o Sergas ten previsto inutilizar case 270 prazas durante 2 meses e medio, un 50% máis que en 2011. Iso provocará, di, un aumento das listas da garda que en Santiago xa están por riba da media. Unha vez máis, os socialistas levarán a pleno a situación sanitaria de Santiago. Desta vez, o voceiro do PSOE quere denunciar o incremento no peche de camas que se vai levar a cabo no clínico este verán. Segundo denuncia Paco Reyes, ao longo de 2 meses e medio, o Chus pechará case 270 camas, o dobre que hai 2 anos. Polo tanto, insisto, péchase un 25,65%. Péchase, polo tanto, máis dun 50% de camas das que se pecharon no 2011, que é a primeira vez que o PSDG presentou nesta legislatura unha moción neste sentido, e péchase preto dun 6% máis que o ano pasado. O tempo no que se pecharan camas amplíase un total de 4 meses e que a medida empezarase a aplicar a partir da segunda quincena de xuño, con 75 camas que se irán incrementando a medida que avance o verán. Para amosar a gravidade desta situación, Reyes fixou alusión a estudios científicos que sinalan que o grado de supervivencia dunha doente con cancro de mama é dun 85% se non se demora a radiación e dun 69% se este tratamento se realiza despois de 4 meses. Por certo, que os socialistas presentarán outra moción desta vez de apoio á campaña a hospitalidade non é delito promovida polo Foro de Inmigración. O obxectivo é que ningún estranxeiro en situación irregular quede sen atención médica e para iso, entende o PSOE, é preciso eliminar do anteproxecto de reforma do Código Penal as sancións previstas para quen lle presta axuda aos inmigrantes irregulares. Un programa de apoio educativo e unha xira de concertos sen alcohol son as actividades que se van desenvolver en Santiago nos próximos meses o abeiro do Plan de Acción Local para a Prevención das Drogodependencias. O obxectivo é demostrarlle aos máis novos que é posible pasalo ben sen necesidade de consumir esas sustancias. A concelleira de Servicios Sociais, María Castelao, presentou hoxe 2 actividades enmarcadas no Plan de Acción Local para a Prevención das Drogodependencias. Son actuacións formativas e educativas dirixidas aos máis novos. Unha delas ten que ver co reforzo dos estudos. Nos adicamos a xa mozos e mozas que teñen pois, unhas perspectivas de estudio complicadas, que tuveron pois, certas problemáticas nos seus centros de educativo e tamén pois, con problemáticas de abandono escolar. Para eses mozos e mozas temos pois, determinados programas que xa están funcionando,
pero para estes outros que, bueno, pois tamén polas súas circunstancias persoais e ese complicado poder pois levar a cabo ese reforzo dos estudios que realizan habitualmente, pois habilitamos esta actividade. Esta iniciativa realizarase no Centro Sociocultural de Vite os venres pola tarde e os sábados pola mañá, pero en agosto e setembro as clases serán en horario matinal de luns a xoves. A outra das actividades presentadas hoxe son os concertos sen alcohol. Ata finais de setembro están planificados tres recitais no PAF Sonar. O primeiro será mañá mesmo a partir das 9 da noite cos grupos Dirty Socks e de Free Riders. O obxectivo é que os mozos vexan que poden divertirse sen alcohol. O que queremos é pois fuxir dese modelo de diversión que teñen os mozos e mozas, que une fundamentalmente tres elementos, o de mocidade, diversión e alcohol. Dendo o concello apostamos pola conxunción só de dous elementos, o de mocidade e diversión. Sabedes que non só son estes concertos en alcohol, senón que, bueno, pois se levan a cabo moitas actividades pois destinadas a que os mozos pois fuxan ámbitos ou actividades de ocio que poidan pois derivar no consumo pois tanto de alcohol como de outras sustancias. Os dous programas son de balde. O 70% destas propostas están financiadas polo Ministerio de Sanidade e o resto dos gastos asúmeos o concello. E seguimos coñecendo detalles do primeiro Festival de Cine e Televisión Camiño de Santiago, que se vai desenvolver do 3 ao 7 de xuño no Teatro Principal. Durante eses 5 días veránse un total de 25 traballos. O colofón final será unha gala de clausura na que se outorgará un premio de 10.000 euros á película gañadora. Reivindicar os festivais como lugar de encontro da cultura e de intercambio de ideas e darlle un pulo ao cine de autor. Son algúns dos obxectivos do primeiro Festival de Cine e Televisión Camiño de Santiago, que se celebrará do 3 ao 7 de xuño. Durante estes 5 días, no Teatro Principal poderánse ver a un módico prezo un total de 25 traballos, entre eles 8 das películas que integran a sección oficial do certame e que optarán o premio de 10.000 euros. Tamén se exhibirá o documental que recibirá o premio Estela Solidaria, Las Otras Voces de Israel y Palestina. También otorgaremos el premio a la trayectoria audiovisual que se le concede este año a la actriz María Pujalte por toda su trayectoria, tanto en el cine como en la televisión y también, ¿no?, porque no, en el teatro, donde siempre ha cosechado grandes éxitos. También otorgaremos el premio a la mejor serie nacional, que este año se lo hemos otorgado a Gran Hotel. Y para finalizar se entregará el premio a la Estela Solidaria, con el que se pretende premiar el trabajo cinematográfico, que de alguna manera se solidariza con los más desfavorecidos y que nos acerca a las realidades más complicadas que siempre se dan en el mundo, Las Otras Voces de Israel y Palestina. Ao longo destas 5 xornadas tamén haberá encontros cos autores e protagonistas das películas, nos que participarán a prensa e o público. Por outra banda, tamén se organizou unha exposición fotográfica relacionada co Camiño de Santiago, cos traballos do lucense Germán Limeres. Esta primeira edición do Festival de Cine e Televisión Camiño de Santiago rematará cunha gala que terá lugar no Auditorio Nova Caixa Galicia. Estará presentada por Manuel Manquiña e Yolanda Vázquez e parte do que se recade cas entradas destinarase a Fundación Andrea. Durante esta celebración entregarase o filme gañador o seu premio, dotado con 10.000 euros. En Hostal dos Reis Católicos Onte remataba o ciclo de conferencias dos martes clínicos que organiza a Fundación La Rosaleda. O encargado de impartir a última das charlas foi Carlos López Otín. O catedrático de Bioquímica e Bioloxía Molecular da Universidade de Oviedo falou dos descubrimentos sobre o xenoma do cancro e a súa importancia na curación da enfermidade. A conferencia foi presentada polo presidente da Fundación La Rosaleda, Gerardo Fernández Albor, e moderada polo doutor Rafael López, xefe de Oncoloxía Médica do CHUS. López Otín centrou o seu discurso nas orixes do cancro no home e nas posibilidades que existen hoxe para afrontar esa enfermidade. Neste sentido, salientou a contribución que supón o gran proxecto internacional dos xenomas do cancro, que pretende descifrar o xenoma tumoral completo de 25.000 pacientes compáralo co xenoma das súas células. Iso vai abrir unha nova era na investigación oncolóxica e facilitará novos tratamentos personalizados. O catedrático recoñeceu iso sí que estes proxectos están limitados por barreiras científicas, técnicas e económicas. Ca conferencia de López Otín rematou unha nova edición dos martes clínicos
que se inició no curso 2006-2007. Este ciclo da Fundación La Rosaleda busca responder ás expectativas dos profesionais e dos alumnos da Medicina Galega, xuntando en Compostela os principais expertos de Galicia, España e Portugal. E tomen nota de seguido das propostas que lles facemos pro seu tempo libre na nosa axenda cultural. Imos ver tamén que nos depara o tempo nos vindeiros días, unha información de Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Galicia quedará mañá baixo influencia do anticiclón, pero con ventos do norte que seguirán aportando nubes. No litoral norte poderían caer chuvias febles, as temperaturas mínimas non cambiarán e as máximas experimentarán un lixeiro ascenso. No venres amenceremos con nubes e chuvascos no litoral norte, pero a medida que avanza a xornada os ceos iránse despexando. Os ventos sobrarán do norte entre frouxos e moderados e as temperaturas experimentarán un lixeiro ascenso. No sábado as altas presións e os ventos do nordés deixarán ceos con alternancia de nubes e claros no norte e despexados no sur. As temperaturas mínimas non cambiarán e as máximas subirán no sur e manteránse estables no norte da comunidade. Mañá en Santiago teremos ceos con intervalos anubrados e temperaturas en lixeiro ascenso. Os ventos soprarán do norte frouxos pola mañá e moderados pola tarde. No venres os ceos presentarán intervalos anubrados pola mañá e estarán despexados pola tarde. Os ventos serán frouxos do nordés pola mañá e moderados do norte pola tarde. As temperaturas mínimas non cambiarán e as máximas subirán lixeiramente. Para o sábado agárdanse ceos con alternancia de nubes e claros e temperaturas en lixeiro ascenso. Os ventos serán frouxos do nordés pola mañá e moderados do norte pola tarde. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois isto foi todo. Unhas felicitacións de cumpreanos e regresamos de contado co preguntoiro hoxe co voceiro do PSOE, con Paco Reyes. Non se movan.